por outra parte, un problema de que non sei se a palabra exacta sería perda de calidade. É dicir, se te paras a mirar os resultados desta temporada ou da anterior ou da hai 3-4 anos, hai un montón de 0-0, que era un resultado que hai 20 anos no fútbol sala era imposible. Miras os resultados de hai 20 anos, eu, por exemplo, comparo moitas veces os resultados do Burela para mirar, eu que sei, pois curso máis goleador, este tipo de cousas, de estadísticas, e, pois non sei, o Burela femenino, as súas temporadas máis goleadoras, tanto a nivel ofensivo como defensivo, os anos que máis marcou e encaixou, son os primeiros en primeira, 2009, 2010. Penso que por unha parte pasa que, a parte de X reglas que fixeron que o xogo sexa menos espectacular, penso que cada vez se traballa máis a táctica, e canto máis traballo hai, máis especialización hai, máis difícil é que xurda ese, digamos, ese talento individual, non? Antes o fútbol sala era constante regate, un contra un, a día de hoxe todo é moito máis táctico. Parece que absolutamente todas as xogadas están estudiadas, todos os movimentos están estudiados. Nunha entrevista que lle fixen a David Rial, o que era entrenador do Burela, o título, bueno, eu escollín esa frase como título porque me pareceu realmente chamativo, era algo como que incluso a xente que hoxe en día vive do fútbol sala lle aburre o fútbol sala, porque ás veces se non eres un grandísimo especialista é difícil entender o que está pasando nunha pista de fútbol sala, non é aquel, digamos, desborde un contra un todo o tempo.